no cosas, de un Chulhan. Quiebras del mundo de hoy. As cousas xa non son cousas. Agora, as persoas son as cousas. Cando eu digo que me gustaría crear unha liña de maletas de cabina e coller a palabra pacotilla e dicir, se isto era a pacotilla dos mariñeiros, non? Pasar daquela imaxe á imaxe da pacotilla actual. Isto a min non me compra ningunha empresa. Se eu estou traballando na empresa e digo isto, a min isto non me compran. Porque a empresa pregunta canto imos vender este ano. Esta cultura da inmediatez, sí, da productividade, a facturación, os números, e tamén a da aceleración. Mais a min pareceme unha idea maravillosa que inclúe a tradición, a nosa cultura, o recuperar unha palabra, ten ese trasfondo filolóxico, sí. Vexo moitas cousas aí. O marketing, crear marca, nome, o de papel albal, a ver, papel aluminio, mas unha marca pasou isto, pois repetilo, facelo, non? E iso é transformar a maleta de cabina do cliente nunha cousa de verdade, nalgo que paga a pena. Ten todo o sentido desde o punto de vista comercial e do marketing, porque as persoas compran desde a emoción. Mas eu estou pensando en colocar a emoción no teu produto, sempre, despois. Que non sexa unha maleta máis, que sexa a túa pacotilla, o teu esencial cada vez que subes no avión. Adáptase ao mercado. As compañías aéreas crearon esta idea de unhas medidas, é dicir, elas volveron crear a idea da pacotilla. Collo o esencial para subir ao meu avión. A min pareceme que é bonito, dentro de toda a merda, non? Capitalista, de paja, por levar uns zapatos máis, sí. Viaxa moito, ten experiencias, todo. Eu, que son así un pouco romántica, crear algo que é bonito, non? Que ten emoción, máis aló de comprei desde a emoción. A liña non é imos poñerlle capibaras que agora están na moda, ou facer tantos cores, non. Vas comprar algo que é super especial. Isto non encaixa no sistema, punto, xa está. A empresa quere vender e despois sacar outro e que se vendan outros é unha maleta calquera. A empresa desvalorízase incluso, sí. Nós non facemos nada, nós facemos o mesmo que a todos e queremos vender máis que os outros. A mesma lógica das relacións humanas, por iso digo filosofía dos afectos. Quero facer moitos match agora, sí, ti, tocouches ti, unha muller ou un home máis, e eu non vexo a miña pacotilla, non, que todo isto, a miña pacotilla que veu comigo cando fun a Berlín, cando viaxei a Roma, cando, mira, aquí ten unha rascada, que isto foi no aeroporto de París, da igual. Coma esta muller ou este home co que eu estou,
fixemos isto todo ten significado e importa. Igual que eu querería traballar dentro do sistema capitalista, que eu sei que é do que se trata, en crear alma no produto e significado, tamén as miñas amizades e os meus vínculos quero que sexan significativos e que se dea ese recoñecemento e ser unha pacotilla, pero non calquera pacotilla, a túa pacotilla. Eu creo que se entende o que quero dicir. É sempre a mesma lógica. Está moi ben este libro. Eu non concordo con moitas cousas deste libro, porque Byung-Chul Han fai unha crítica moi radical á digitalización, á inteligencia artificial e demais, e eu xa o dixen, a min todo isto gústame. E máis, se o conecto co marketing, a min, por exemplo, as enxeñeiras informáticas parecenme majas, como a persoa cando ti desde o departamento te achegas e ti tes unha idea, e non sabes se se pode realizar. Eu sempre teño a sensación que a enxeñeira ou enxeñeiro fai maxia e di, sí, tacatá, así. Pareceme fabuloso, xa hai anos que non traballo así nese vínculo laboral con enxeñeiras informáticas, pero case sempre enxeñeiros, pero non dicir en feminino. Sí que me parece que fan un pouco de maxia daquela. Eu non son crítica. E creo que todo, non, o que chega novo non é malo por sí. O malo é como o usemos. Logo, sí, é posible que nos levou a iso, a que as cousas xa non sexan cousas e que todo este como máis vacío do esencial, da pacotilla do que precisamos, e as persoas sí que parece que comezamos a ser as cousas. Esa cultura do next, agora ti tiñas un vínculo de amizade ou amoroso, nos amorosos é moi doloroso, non? E a persoa fai next e xa está. Ti xa pasaches, xa non estás na moda, e pasa outra persoa aí. Ti non perdes todo o significado e todo iso, pois non valiu nada. Non importou. Claro, é doloroso. Ser inadaptada pasa por... Pois dá igual. A min pareceme que teño ideas brillantes para os negocios nun mundo que xa non quere brillar, non? E tamén me parece que teño unha capacidade de querer e coidar e crear vínculos nun mundo onde as persoas, ou unha grande maioría das persoas que chegan á miña vida, non... Pois dá igual, sabes? Foron mercar outra maleta de cabina, unha calquera. Bueno, fan next eres ti, si que tes que... Por iso a idea da pacotilla, non? Todo aquilo que non encaixa chamámoslle pacotilla, non val para nada, e así. E ti tes que resignificar iso, resignificarte ti e, si, darte ti ese valor de formas moi complexas e diversas que pasan por non respectar eses vínculos, senón cando eu falo vínculos residuais, como para buscar o significado, por exemplo, con alguén que non soubo construílo, e non soubo verte,
e gardar esa persoa o significado. Vale, pois ti marchas e deixas de tentar, que isto na venda faise así. Non traballei para crear esa pacotilla, non? Que pacotilla de repente sexa algo maravilloso, sexa a túa maleta ca que ti compartes as viaxes. Non traballei niso. E agora a maleta rompeu, pero eu quero inventar agora o significado. Vale, pois non se pode. A empresa nunca me pagaría por botar, por exemplo, un ano inteiro creando marca. Creando esa palabra, porque non hai garantía. Eu fago con ilusión, non? De que a xente vai ir á tenda e vai pedir unha pacotilla e a persoa da tenda vai entender que quere unha maleta de cabina, mas non teño garantías. E sería como isto non fixo ninguén, cousa que non é certa. Pero sería máis así. E nos vínculos funciona igual. Tampouco teño garantías. Mas eu vou estar coa ilusión de que isto sí. Iso é amor. Amor no teu traballo sería facer un traballo de marketing con amor, humanizado, sí. A empresa que recoñece iso, humanízate, valora o teu talento, as túas ideas. E no amor sería, no amor, con o que entendemos por amor, tamén sería con amor construir e coidar o vínculo sen garantías. E o valor aí está no proceso. O valor está no amor que ti puxeches no teu traballo ou naquel vínculo. E se non sae ben, é significativo, porque todo se fixo con amor e a medio e longo prazo, algo calmado, sí, algo no que si concordo con Byung-Chul Han, non? Que hai todo ese ruido e toda esa aceleración que non nos permite, que xa non nos permitimos humanizarnos para facelo con amor. E facelo con amor sen garantías, sen saber se ese vínculo vai ser para toda a vida, así, ou se imos conseguir que pacotilla defina un produto e o noso sexa a pacotilla por excelencia, mais todo o proceso pagou a pena e gardámolo con amor. Aquel proceso, aquel proxecto que fracasou, mas que para nós era significativo, aquel amor que finalmente non funcionou e tivemos que sentarnos no despacho ou aquí a persoa máis eu a falar de que isto non funcionou, mas foi bonito e pagou a pena e demos o noso mellor. E iso é vida. E iso é a pacotilla, é o esencial, é o que ao final, se chegas a vella, non, contas aquel proxecto ou aquel amor que ti viviches e gardaches e paga a pena contalo e pagou a pena vivilo. Eu no amor, por exemplo, que eu gravei un vídeo, non? Aquela idea daquela persoa que me fixo un ghosting, non podo gardar iso con amor. Hai moitas cousas que fixen no profesional que tampouco as podo gardar con amor. Non pagou a pena. Porque non se valorou. Ou non se me deu
no amor e na empresa, a oportunidade de poñer iso meu mellor, porque só se buscaba o superficial, a proxección, o rédito inmediato. Eu traballei con non cousas e fun unha cousa. Hai para persoas para as que só fun unha cousa. E iso eu non o vou gardar con amor, porque renego dun mundo que non me quere humana, que me quere obxecto, que me quere cousa, que me quere polo rédito e non polo que eu son, polo esencial, pola pacotilla, polo que cando eu estea aí a morrer, si paga a pena contar e dicir isto pasou, pagou a pena, isto fíxeno con amor, aquí recibín amor, aquí recibín recoñecemento, esta persoa, esta empresa, isto recoñecéronme, valoráronme, importei. É así. E renego deses vínculos persoais, profesionais, renego diso. Só quedo con quen eu fun, si? Aínda que non o puidesen ver.